Somos USC, somos Universidade de Santiago, somos formación, somos investigación, somos transferencia, somos internacionalización, somos universidade pública, somos Santiago e somos Lugo e, sobre todo, somos responsables. Recursos digitais, transferencia de coñecemento que xeramos, incrementando a actividade do acelerador de transferencia e desenvolvendo a... Para facer posible todo este proxecto, presentámonos cun equipo que contribúe a rachar co teito de cristal co que se atopan as mulleres no seu desenvolvemento profesional. Seremos o primeiro equipo reitoral da historia da Universidade de Santiago no que haberá máis mulleres que homes á fronte das vicerreitorías, o que reflite o firme compromiso de transformar inxustos comportamentos consolidados socialmente. Unha proposta na que o que queremos deixar de manifesto é que debemos actuar en varias direccións de xeito moi inmediato, como pode ser na recuperación da autonomía da universidade, dos órganos de goberno da autonomía frente a outras decisións que nos tenen afectado en estes tempos. Temos que reaccionar tamén en materia de persoal, tanto de persoal docente e investigador como persoal de administración e servicios, e, por suposto, tamén en oferta docente. Hai un día de folga. Queremos integrar os dous campus no goberno da universidade e por eso lle atribuímos a unha profesora do campus de Lugo unha vicerreitoría en unha materia que é transversal e tamén reflectir o papel que lle queremos dar o persoal de Administración e Servicios, incorporando para a Secretaría Xeral unha persoa deste colectivo de persoal de Administración e Servicios e, en xeral, eu diría que conformamos un equipo que, como dixen onte na presentación, é moi coñecedor da realidade da universidade.